Bueno, nós neste momento estamos exactamente con 59 contenciosos administrativos, recursos contenciosos administrativos. En breve serán 60. 60 son os parques eólicos autorizados no ano 2023 por parte da Xunta de Galicia. Están no contencioso administrativo e están no contencioso administrativo porque facemos uso dun servicio público que é a xusticia gratuita. Xusticia gratuita proporcionada gracias a un convenio que é o convenio de Aros, e o convenio de Aros facilita ás entidades ambientais a posibilidade da tutela xudicial efectiva sin coste algún. Entón, animar aquí os amigos do outro lado, pois utilizar a xusticia gratuita que proporciona o convenio de Aros. É unha que sería das entidades ambientais que defenden un interés difuso colectivo de todos e todas, se non fora por ese servicio público a que teñen dereito, que é a xusticia gratuita, vale? Entón, sabedes que hai unha auténtica invasión eólica, non? Aquí, por agora, tedes pouquiños, bueno, xa está rodeados de eólicos, non? Non é máis que ver o perfil da montaña. Pero para que vos fagades unha idea, isto que vedes aquí é a dorsal galega. A dorsal galega, entre Monte do Faro, estamos falando de espacios ambientais. A mí, neste caso, traeme moi impresionada porque é unha zona, a dorsal galega, que está plagada de eólicos e está entre tres espacios da rede natura moi relevantes, como é Monte Faro, como é a Serra do Candán e a Serra do Cando. Isto que vedes aquí é a Serra do Candán, que ten parques eólicos xa instalados con anterioridade a que se prohibiran na rede natura, e vedes como a continuidade espacial, fixadevos na continuidade espacial, estes son as poligonais dos parques eólicos, Parque Eólico Coto da Mina, Coto Frío, Pico Seco, Valde Pereira, como encadenan unhas cas outras, vale? Encadenan unhas cas outras e como se perde a conectividade ecolóxica, como se fragmenta o territorio e, sobre todo, como se fragmenta ao redor da rede natura, que está un problema que está pasando agora e é un problema, como decía antes, con Fial das Corzas, o Parque Eólico Fial das Corzas, Rodicio, que están rodeando o macizo central e esa zona que é unha pena, que é unha zona moi importante a nivel ambiental, de alto valor ambiental, e isto está claro que é unha loita polos recursos naturales. Estamos asistindo a aquí hai que aproveitar os recursos naturais, hai que explotar todo o que haxa, explotar a terra, explotar o aire, explotar, no caso das minas, pois os minerais, e sin ter en conta nada máis. Aquí estamos mercantilizando, asistindo á mercantilización do público, da cousa común e da naturaleza e da paisaxe, etc. Entón, isto, de alguma maneira, nos consideramos que se non somos capaces de aportar, está claro que aquí non depende todo de nós fixemos todo o que puidemos. Hai 60 contenciosos que están en mans do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, están nas mans de Deus, como digo eu, porque unha vez presentados no Tribunal Superior de Xusticia de Galicia e feito todo, non vai a depender xa de nós, xa dependerá pois do que decidan os magistrados, non? Entón, o Convenio Europeo da Paisaxe é un tratado internacional que España firmou no ano 2007, entrou en vigor no ano 2008. É un convenio, non é a panacea de nada desde o meu punto de vista, pero digamos que é o instrumento máis forte da defensa da paisaxe que temos agora mesmo. E este instrumento o que fala é de democratizar, poñer en mans do público a determinación do tipo de paisaxes que queren. Entón aquí, o que ven a decir é que os obxectivos de calidade paisaxística determina a administración, pero en base ás aspiracións da cidadanía. Entón, a cidadanía decide que tipos de paisaxe ten, cualifica ese tipo de paisaxes, marca uns obxectivos, dá a súa opinión con respecto
a eses obxectivos e despois eses obxectivos, unha vez aprobados pola administración, incorpóranse ás distintas planificacións sectoriais. Isto é importante porque sabedes que o Plan Sectorial Eólico non se adaptou ao Convenio Europeo da Paisaxe. Estamos falando dun plan que xa é da década anterior, do ano 97, entón nunca foi adaptado ao Convenio Europeo da Paisaxe, polo tanto non recolle nin contempla ningún obxectivo de calidade paisaxística, vale? Entón, o Convenio Europeo da Paisaxe di que os obxectivos de calidade paisaxística os determina a administración, pero en base ás aspiracións das poboacións, mediante os procesos de consulta pública que garantan a participación de todos os intereses pertinentes. Di de todos os intereses, e aí tamén está o interese económico, vale? Por iso eu digo que non é a panacea de nada, porque bueno, aquí intereses hai multiplicidade de intereses, e engade que os obxectivos de calidade deben ser inxeridos nos instrumentos de planificación que se consideran máis adecuados, por exemplo, os plans sectoriais, o plan sectorial eólico, non? Ese é o que di o Convenio Europeo da Paisaxe. Entón, hai unha relación entre os obxectivos de calidade paisaxística, a identificación das paisaxes e a cualificación, non? A paisaxe, o que ven a decir o convenio, é que a paisaxe pertence ao cidadán, á cidadanía, que ten o deber de tomala en consideración. O bo estado das paisaxes está ligado ao nivel de sensibilización, e isto é moi importante. A xente ten que ser consciente que a paisaxe está ligada, e máis aquí en Galicia, xa pola tradición que temos xa dos escritores do Rexurdimento, non? Pensada en Rosalía Castro, non? Xa na propia poesía dela, esa poesía tan ligada á paisaxe, non? Tan intimista, tan ligada á paisaxe. Ninguén, esas emocións, non? Que describe na poesía e que traslada desde a paisaxe que a inspira hasta o lector, non? O bo estado das paisaxes está ligado ao nivel de sensibilización. É moi importante aprender a ler as paisaxes, vale? Porque se non se coñecen e se non se leen en sentido metafórico, pois non se sabe o que hai, non se van a conservar. A xestión da paisaxe interpélanos máis directamente que a conservación da natureza, algo que consideramos que pertence máis ao mundo exterior. Entón, o concepto da paisaxe, sabedes que está ligada ao benestar individual e social. Entón, a paisaxe non a podemos desvincular de quenes somos, que a mellor conoce a paisaxe, esta paisaxe de aquí, a xente que a habita aquí. De alguna maneira, a paisaxe nos condiciona, non? Todos os días, as persoas que viven aquí están, digamos, que se moven neste contexto, e a paisaxe acaba condicionando, da mesma forma que nós temos a capacidade de moldear a paisaxe, tamén a paisaxe moldea as persoas. Este Convenio Europeo da Paisaxe, que xa vos digo que é o instrumento máis potente que temos agora a nosa disposición para protexer as paisaxes, non é a panacea de casi nada, porque defende moito, céntrase moito na paisaxe cultural, na paisaxe intervida desde o punto de vista económico, non? Pero, aínda así, sí é importante ese factor que lle atribúe da necesaria participación pública na identificación das paisaxes, na cualificación das paisaxes, e esa participación pública sí que é moi importante, vale? De todas formas, a pesar de non ser o convenio máis favorable, incúmprese sistemáticamente. Vemos como ao longo das autorizacións de minas e de parques eólicos que se están producindo aquí en Galicia, vemos como o Instituto de Estudos do Territorio, que é o que xestiona aquí a paisaxe en Galicia, vemos como nos seus informes diferencia os proxectos industriais desde o punto de vista formal e desde o punto de vista material. Desde o punto de vista formal, declaraos a todos aptos. Aptos por qué? Desde o punto de vista formal é porque todos os proxectos incorporan un estudo de integración paisaxística e cumplen con esa formalidade, vale? Teñen un estudo de integración paisaxística, cumplen cas directrices da paisaxe. Entón, en base a eso xa é suficiente para que o proxecto xa teña o visto bo deles. Pero desde o punto de vista material, saben perfectamente que incumplen o Convenio Europeo da Paisaxe. De feito, din, bueno, é que a verdade é que este eólico vai a ter un impacto paisaxístico crítico ou moi crítico,
que non se pode solucionar, pero bueno, como desde o punto de vista formal si cumple, vamos a informar favorablemente o proxecto. E é así como soluciona todos 60 parques eólicos o Instituto de Estudos do Territorio. Porque os proxectos cumplen todos os requisitos desde o punto de vista formal, porque incorporan todos un estudo de integración paisaxística e cumplen cas directrices da paisaxe. Unhas directrices da paisaxe que permiten casi calquer cousa porque son simples recomendacións. Vale? Realmente, como é a participación pública nos proxectos, industriais, desde o punto de vista da paisaxe? Que importa que a cidadanía diga? Pois, mira, é que aquí nesta zona hai determinadas paisaxes identitarias que son importantes para nós, porque eu nacín aquí, porque eu sempre vin ese afloramento rochoso, sempre o vin aí enfrente, e agora van a poñer un muiño e que vai acabar e van a dinamitar o afloramento rochoso porque esa é a zona onde máis sopla o vento e aí hai que meter un muiño. Entón, eles, a xente, o feito de que haxa alguén que lle diga, non, mira, que esa é unha paisaxe identitaria coa que nós nos identificamos, eso ao final non vai a servir de nada. Cando, polo Convenio Europeo da Paisaxe, iso é o máis importante de todo. E se a cidadanía di que non, é non. É dicir, eso para empezar. Porque esa xente realmente tivo a oportunidade, tú estes aquí, a oportunidade, cando estiveron a exposición pública aos proxectos eólicos, de identificar cales eran as paisaxes identitarias, de cualificalas, de participastes na determinación dos obxectivos de calidade paisaxística. Bueno, pois eso non se podría autorizar de ninguna maneira. Vale, e aquí nin os 60 parques eólicos que aprobaron, nin as minas que autorizan, e iso é así porque, digamos que non hai unha verdadeira democracia, non hai un verdadeiro proceso de participación na elaboración destes proxectos, vale? E estamos a anos luz do que xa noutros países de Centroamérica e Sudamérica se está facendo en relación á protección da paisaxe, vale? Aquí vamos moi atrasados a nivel Europa, Fala a nivel Europa porque este convenio é un convenio que saiu do Consello de Europa, vale? A protección da beleza da paisaxe está intimamente relacionada coa defensa da riqueza ecolóxica do país, urxe a necesidade de preservar a contorna, non como un fin cultural únicamente, senón como unha necesidade vital, váisenos a vida, e isto é así, váisenos a vida porque as paisaxes degradanse e o que marcha non volve, porque ademais están poñendo os eólicos sempre nos cumios das montañas, que é xusto onde nace as augas. E isto a ONU xa o ven advertindo desde hai moitos anos. Estades realmente perforando a capa freática onde confluen as augas. Ter en conta que a paisaxe exclusivamente como paisaxe cultural, como fai o Convenio Europeo da Paisaxe, non é suficiente. Hai que recoñecer que é un convenio que en moitos aspectos fica desfasado, e aínda así, a pesar de estar desfasado, aquí nunca se chegou a cumplir. O concepto dun dereito ao ambiente san supera os intereses recreativos ou culturais e é un requisito capital para a vida mesma. Ningún resultado racional pode producir a negación da nosa fragilidade como seres animados dependentes da contorna para a nosa subsistencia e xeracións futuras. O Tribunal Constitucional de Costa Rica, para que vexades como tratan as paisaxes noutros lugares do mundo, fala xa da protección da beleza escénica. E para eles incorporárono como un valor dogmático na súa Constitución. É dicir, sabedes que valores dogmáticos temos nós na Constitución? A seguridade xurídica, que evidentemente é moi importante. A seguridade xurídica. Esa mesma seguridade xurídica na que se basea o Tribunal Superior de Xusticia de Galiza e o Tribunal Supremo para qué? Para defender as inversións das empresas e botar abaixo a defensa de outros valores, vale? Porque o Tribunal Supremo vedes como se aferra a que as promotoras necesitan seguridade xurídica porque realmente fan inversións millonarias, pero que a seguridade xurídica tamén a necesitamos nós, non? Porque nós tamén necesitamos poder participar nas autorizacións deses proxectos e non o facer tamén xera inseguridade xurídica para o cidadán. A protección da beleza escénica é un valor dogmático, é dicir, os valores dogmáticos son os valores máis importantes da Constitución, e aquí en Costa Rica incorporárono como un principio da súa Constitución,
para que vexades como, de feito, di, la protección de las... Está un trozo dunha sentencia. A la protección de las bellezas escénicas es un valor dogmático de nuestra Constitución. Cualquiera que sea el fundamento que se le quiera dar a esa protección, ya sea por el valor turístico que tiene el sitio y, consecuentemente, por el potencial económico de esta industria, ya fuera por su mero valor estético o por la simple necesidad de tener lugares donde las personas podamos disfrutar de un paisaje bello y natural sin que la irrupción abrupta de un elemento que desentona abiertamente con el medio y nos distraiga de nuestro descanso. Es decir, eles protexen a beleza escénica e elevan a dogma dentro da propia Constitución. Aquí en Galicia, a Rede Natura, ou protección da Rede Natura, porque claro, que é o que pasa na dorsal galega, que todos os espacios da Rede Natura están rodeados de eólicos. Bueno, algúns xa os teñen dentro da Rede Natura, pero están, se vos fixades, se contemplades o mapa de Galicia, veredes corredor da Rede Natura e proxectados ou autorizados recentemente tropecentos parques eólicos. Entón, cal é, desde o punto de vista paisaxístico, eso pódese facer? Pódese rodear a Rede Natura, non dentro da Rede Natura, que evidentemente non se poden instalar, todo se andará, porque agora co tema do interés superior é unha cuestión xa moi discutible, pero pódese rodear de eólicos a Rede Natura. Bueno, aquí o decreto, o plan director da Rede Natura, que este decreto que tedes aquí, o 37/2014, polo que se declaran zonas especiais de conservación en lugares de importancia comunitaria de Galicia, e se aproba o plan director da Rede Natura, ten unha serie de artigos que están centrados nos espazos protegidos e que se estruturan en 3 subepígrafes: paisaxe, hábitats e especies de interese para a conservación. Cando hai así unha enumeración nunha norma, o que está en primer lugar é o máis importante, é dicir, primeiro a paisaxe, logo os hábitats e logo as especies, vale? E isto é algo que lle costa entender ao Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, porque ese é outro problema que arrastramos aquí tamén. Xa non é só a falta de participación activa da cidadanía, xa non é un problema só dunha clase política que vai traballar todos os días pensando en enriquecerse, tamén é un problema dos tribunais, non? Os tribunais, bueno, é que, sinceramente, eu penso que non leen. Estes señores non leen, estas señoras non leen, e é un problema que se non leen. Xa non digo saberse a norma, é que eu penso incluso que non leen, porque aquí fala de paisaxe, de hábitats, e logo veñen as especies. Cando calquer persona que pasou por unha facultade de Dereitos sabe que é o que está en primer lugar o máis importante: paisaxe, en segundo lugar os hábitats e en tercer lugar as especies. Entón, claro, eles o primeiro que miran é: a ver, hai especies en peligro de extinción? Se hai especies en peligro de extinción, paralizamos o parque. Se non, perdona. É que primeiro é a paisaxe, logo son os hábitats e logo veñen as especies, non? A paisaxe. Entón, que obxectivos de calidade paisaxística se establecen aquí para a Rede Natura? Pois o apartado B, manter nun estado de conservación favorable os distintos tipos de paisaxes existentes no espacio natural. Mitigar os elementos artificiais que a nivel estrutural e funcional actúan como barreiras. Aquí está a clave, está a nosa defensa en moitos dos contenciosos, non? Porque rodean a Rede Natura de muiños. Sabedes que os muiños se colocan nas máximas altitudes, non? E por encima miden 200 metros ou máis. Entón, o catálogo das paisaxes ten unha cosa moi boa, e é que permite saber se ese muiño vai nunha zona de maior exposición visual ou non. E se vai nunha zona de maior exposición visual, a cantos kilómetros, non? Entón, casi todos os parques ou casi todos os muiños se sitúan en zonas de maior exposición visual a 10 km ou máis de 10 km. E iso é moitísimo. Entón, mitigar e vai ter un impacto sobre a Rede Natura. Para que vos fagades unha idea, o proxecto eólico Valdepereira, que está agora no contencioso, ten un muiño a 100 e pico metros da Rede Natura. 100 e pico metros. Estamos falando de muiños moi próximos á Rede Natura. Entón, mitigar os elementos artificiais que a nivel estrutural e funcional actúan como barreiras. A Rede Natura ten un principio que é a necesaria coherencia da Rede Natura. É dicir, non é solo, non vamos a encerrar o espacio natural e encadenar de muiños todo ao redor. É que onde está a conectividade ecolóxica? É que o que estamos colocando son barreiras á avifauna. Estamos fragmentando os hábitats, estamos acabando cos valores naturales dos espacios, estamos impedindo a permeabilidade dos espacios naturais
estamos impedindo o intercambio de especies, o fluxo de especies, e estamos limitando a xenética das especies. E que isto, entón, mitigar os elementos artificiais que a nivel estrutural e funcional actúan como barreiras, isto é moi importante, non? Despois, nas actuacións susceptibles de alterar ou modificar a paisaxe natural teránse especialmente en conta a súa repercusión sobre a calidade paisaxística. Supónse que a Rede Natura ten que ter a máxima calidade paisaxística. Entón, aquí non é só prohibir meter eólicos dentro da Rede Natura, é que, ou minas, non? Minas dentro da Rede Natura, é que tamén na contorna da Rede Natura non se poden facer estas cousas, non? Logo, hai unha serie de directrices. O impacto, por exemplo, o impacto paisaxístico debe ser especialmente tido en conta nos proxectos de infraestructuras lineais, non? E nas actuacións realizadas en áreas de alta visibilidade. Precisamente está ahora a exposición pública hasta febreiro un proxecto dunha línea de alta tensión que cruza a Rede Natura, Río Anllóns, que é unha cruza a Rede Natura e cruza hábitats do plan director da Rede Natura, e é unha línea de alta tensión con 67 apoios, e que a maior parte deles cruzan a Rede Natura, e quedase a 100 e pico metros da zona IVA, que é unha zona de interés para as especies.